levantar toda la calzada que estaba hundida y volverla a reponer. Y luego también cambiar todas las baldosas, cambiar un poco el cambio de color, cambiar todas las baldosas que estaban mal por las nuevas, arreglar un poco los alcorques y bueno, aquí había unas islas de contenedores que también de estar soterrados, que también lo que se ha hecho es quitarlas o poner crear más zona verde, ¿no? para esta zona, que se pretende un poco pues, usarla más como peatonal para darle más vida. Y luego en las otras calles, lo que se ha hecho con la Rúa Miguel de Cervantes se ha hecho lo mismo, también la calzada que también estaba hundida se ha reparado entera. Y luego en estas ruas, en la Benito Fernández y en la Silveira, que bueno, eran unas calles con unas aceras muy estrechas y un poco oscuras, lo que se ha hecho es pues, hacer una plataforma de todo a nivel y cambiar todos los servicios. Se ha cambiado, se ha metido el gas, se ha cambiado también el saneamiento del abastecimiento, se ha enterrado también lo que es la electricidad. Y también la Rúa Real, que es una calle que sale desde allí, que también ahora está esto ha dado aquí. Lo que se ha hecho es también cambiar todos los servicios, cambiar todas las luminarias y un poco el pavimento. Bueno, creo que ha quedado bastante bien. Ha quedado precioso, ha quedado precioso. Así que sí que os da como más luz a toda esta zona. Muy breve, sí. Non estamos moi contentos desta obra, desta primeira fase, que xa lle veño ca segunda e ca terceira, que apoio da conselleira, para que non se olviden da segunda e da terceira. É o centro da vila, sempre foi o centro neurálxico da rúa, é verdade que nos últimos anos esta zona pois foi sufrindo unha pérdida de poboación e tamén era unha vía, sobre todo esta, eminentemente comercial e de hostelería. O centro, digamos, de vida da rúa foi se desplazando un pouco cara a zona dos estamos agora, pero é un espazo que sempre representou o que é o núcleo do noso concello, que nos parecía do concello, como decía, unha renovación que ten que ser complementada agora pois, porque fagamos tamén do concello para darlle un valor que o permita que esta renovación urbanística tamén teña unha resposta tamén na vida da rúa. Xa como dixo Claudia, Benito Fernández sobre todo era unha vía que era moi oscura e eu creo que sufriu unha renovación importantísima que cambiou moita xente que está ali, que costou porque houve paradas, pero agora están moi contentos e Doutor Vila era unha necesidade evidente. É verdade que fora das últimas ruas que se fixeran no noso concello fixérase prevendo que iba a ser peatonal xa nun inicio, ao final iso non ocurriu, con un gran deterioro que non se podía manter. Estamos moi contentos da participación do concello tamén e tamén teño que dicir que por parte da Xunta de Galiza houve moita receptividade desde o primeiro momento que vimos do goberno porque se foron introducindo pequenas mudanzas no que era o proxecto inicial, que eu creo que tamén facilita esa representación dese uso social. E, bueno, gracias a consellería. Pois moitísimas gracias, a verdade é que gustaríame haber coñecido como eran antes estas rúas. Está claro que o cambio debeu ser significativo, agora están preciosas. Como ben explicabas, Claudia, supuxo non só a renovación dos servicios, que tamén sempre é fundamental, do abastecemento, saneamento, creo que tamén soterrarse, a iluminación pública, as redes de gas, senón tamén a humanización e a pavimentación e a peatonalización desta rúa, que non hai máis que ver como os veciños agora poden disfrutar dela realmente, ten vida. Este é un dos obxectivos que temos nesta consellería a través dos plans urbes, colaborar, por suposto, cos administracións locais, cos concellos, para esas humanizacións, esas renovacións de infraestructuras, ese tamén reequilibrio social e reequilibrio territorial de captación de máis poboación, que tamén sempre é necesario, unha financiación de fixadevos preto de €500.000, 30% Concello, 70% a Xunta de Galicia. Levamos xa con estes proxectos urbe dende o ano 2010. Nos últimos 4 anos foron preto de 90 as actuacións que fixemos con os concellos, un investimento moi potente, preto dos €20 millóns, que dá mostra da necesidade de seguir axudando as administracións locais, principalmente aquelas administracións locais onde máis o necesiten, as máis quizáis as de menor poboación ou as que necesiten máis asentamento poboacional. Esta é sempre a vontade que ten esta consellería, por suposto, e a colaboración coa administración será sempre neste sentido.